Imos prestar atención agora aos nenos cantores de 5 anos, que moverán o esqueleto toda a máquina. Entoarán unha pansoliña moi, moi tradicional. O mellor é que os ligades vos mesmos. Esperamos que disfrutedes tanto como eles disfrutaron en xaulado. Estes nenos e nenas van cantar e bailar tres pastelitos.